Portos de Galicia contempla un total de 8 actuacións de mellora e conservación de espazos portuarios nas comarcas do Barbanza, Muros e Noia, de cara ao vindeiro ano 2024. Así se recollen os orzamentos da Xunta para o vindeiro ano. Suman un total de 500.000 euros, unha contía significativamente inferior ao custe final das actuacións, pois representan máis de 6 millóns de euros, pero prevén realizarse en varias anualidades. Unha das partidas máis importantes é a destinada á mellora da operatividade do Peirao de Aguiño, cun orzamento final duns 3 millóns de euros, aínda que nos orzamentos de 2024 tan só figura un gasto de 10.000 euros, que se dedicarán á realización do proxecto de tramitación ambiental. O mesmo acontece coa obra de ampliación do dique de atraque e a dotación dunha zona de abrigo no Peirao de Portosín, cun desembolso de 1,7 millóns de euros, pero para o que no próximo exercicio tan só se reserva unha partida de 25.000. Para Porto do Son serán tamén outras dúas das actuacións previstas. Por unha banda, a construción da nova nave de Redeiras, cun orzamento de 694.000 euros, e por outro para dotar de departamentos aos usuarios deste peirao, no que se investirán preto de 1 millón de euros. Recóllese tamén unha partida de 165.000 euros para a dragaxe do porto de Testal, en Noia, onde se sitúa o dique flotante, dando así resposta a unha demanda de antigo da propia confraría. Recóllense tamén dúas actuacións en Muros, unha para a reconstrución dun tramo do peirao da Dársena interior do porto da localidade e outra para a rampla en Esteiro, ambas por importe de máis de 300.000 euros. Tamén aparecen consignados uns 25.000 euros para a urbanización do porto de Palmeira, unha obra valorada en 1,7 millóns de euros. Aínda así, sen unha consignación específica, os orzamentos de portos para o vindeiro ano 2024 tamén recollen diversas partidas xerais para a conservación e modernización de servizos e instalacións portuarias na práctica totalidade dos peiraos da zona, co fin de mellorar así as condicións de traballo e de seguridade dos seus usuarios.